Seguridade en MySQL. Traballo con PHP MyAdmin. Neste screencast imos cubrir unha serie de puntos moi importantes sobre a administración de seguridade no MySQL. Comezaremos facendo unhas aclaracións sobre contas de usuario e conexión remota a un servidor MySQL na mesma intranet ou noutra rede. Despois pasaremos ao tema de administración de contas de usuario dentro da interface gráfica web PHP-MyAdmin. Veremos no punto 3 a creación dunha base de datos empresa para probas no PHP-MyAdmin e por último revisaremos o esquema global de seguridade, as tábuas Grant, privilexios globais e outros nas tábuas onde se garda información de control de acceso de seguridade. Ben, comezamos co primeiro punto. Ben, as contas de usuario no MySQL teñen un formato que é nome de usuario @host. Imos explicar isto un pouco mellor con unha serie de exemplos. Por exemplo, podemos ter host, pode ser un nome DNS, usuario pode ser un nome con letras e números, host tamén pode ser un enderezo IP, podemos ter o mesmo nome de usuario dende distintos hosts. O caracter tanto por cento é un comodín e significa calqueira host. O usuario sin nome, por decirlo así, é usuario anónimo. Vamos a poner aquí os nomes completos. Agora,
Ben, temos aquí unha serie de exemplos. Aparece o nome MySQL, aparece a parte que é usuario e host, porque isto se almacenará esta información en unha serie de campos da tabla user que veremos máis adiante. Haberá en esa tabla user un campo host que conterá a información do host, un campo usuario que conterá o nome do usuario e o nome completo MySQL ten este formato. Vamos a explicar un pouco que significa isto. Neste caso, o usuario David dende un equipo da rede con nome DNS cliente1.empresa.com. Este sería o usuario David dende un equipo con este enderezo IP. Isto sería o usuario David dende calqueira equipo. Así que vemos que un mesmo usuario pode ter entradas como usuario de distintos equipos. Isto vai servir para poder asignar distintos privilexios, os privilexios veñen a ser como as cousas que pode facer o usuario no sistema xestor da base de datos, en distintas bases de datos, en función de dende onde inicia a sesión o usuario. Por exemplo, se o usuario está iniciando sesión dende un equipo da intranet, un equipo dunha zona segura, pois pode ser que se lle dean máis privilexios de acceso á base de datos que se fai dende internet, por exemplo. Aquí temos que sería o usuario root que ven creado por defecto administrador dende o propio equipo local. Aquí temos root desde calquera equipo. O carácter comodín, tanto por cento, significa calqueira equipo. Aquí temos o usuario anónimo. O usuario anónimo non ten nome, non ten ningún carácter. Tamén se pode poner desde calqueira host. Normalmente, cando se configura un usuario anónimo, pois para permitir que calquera usuario se poda conectar á base de datos e facer certo tipo de cousas, e polo tanto non ten contrasinal. Non é aconsellable utilizar este usuario normalmente, o usuario anónimo. Ben, estes serían os formatos dos nomes. Agora temos que facer outras observacións. O algoritmo de selección de conta de acceso. Ben, que quere decir isto? Pois é o seguinte. Supoñamos que hai un equipo cliente e un equipo servidor, MySQL. No equipo cliente solicita conectarse a este servidor que ten configuradas estas contas o usuario David. Así que no equipo cliente un usuario executa MySQL user David contrasinal host e nome de host ten que poner, por exemplo, para a nosa topoloxía 172.24.121. Podemos observar no mapa de topoloxía que é o enderezo IP do servidor que temos aquí. Entón, cando o servidor recibe esa solicitude, podemos numerar isto para que se entenda mellor. Paso 1. No cliente se intenta conectar o servidor con isto. Agora, no paso número 2, o servidor recibe a conexión e intenta obter o nome DNS da IP 162.24.121. Se non o consigue,
falla, perdón, da IP do cliente. Supoñamos que o cliente na nosa topoloxía ten 120. Se non o consigue, falla o inicio de sesión xa. Ben, ímolo comprobar. Estamos agora no equipo servidor. Entón, recordemos que de unha práctica anterior temos configurado no ficheiro host, podemos observar que se facemos ping inverso o enderezo IP do equipo cliente, o sistema é quen de traducirlo a un nome DNS. Isto por que é? Porque ese nome xa está na caché DNS, como podemos observar aquí. cliente.empresa.com aparece o rexistro correspondente. E por que xa está na caché, ademais de xeito permanente? Pois porque está nun ficheiro hosts. Como ben sabemos, está en Windows, System32, drivers, etc. O abrimos co bloc de notas e podemos observar que aquí está. Agora o que vou facer é comentar esta liña para que non estea disponible esa información. Gardo os cambios. Podemos observar agora que se executamos o mesmo comando de antes de amosar a caché DNS, xa non aparece a información dese equipo. Por lo tanto, agora vamos a ir ao equipo que estábamos explicando, o tema este de que desde o equipo cliente intentámonos conectar ao servidor. O servidor recibe e intenta esa conexión e intenta obter o nome DNS desa IP. Se non o consigue, sempre falla o inicio de sesión, non se pode establecer a conexión. Ímolo comprobar. Para eso, vamos ao cliente e intentamos iniciar unha conexión. Estamos agora no equipo cliente, como se pode observar aquí. Abrimos unha liña de comandos. E intentámonos conectar ao servidor como usuario root. Metemos o enderezo IP do servidor remoto, introducimos o contrasinal e aparece un erro de que can't get hostname for your address. Este é un erro que nos devolve o servidor e quere decir que cando recibiu o noso enderezo IP, que como podemos observar é 172.20.4.120, pois non foi quen de atopar un nome DNS asociado a ese enderezo IP. Para solventar eso, temos dúas opcións. Bueno, en realidade temos tres. Configurar o DNS de algún xeito para que funcione, ou ben desactivar no servidor ese funcionamento por defecto que fai que cada vez que recibe un intento de conexión o servidor necesite obter un nome de DNS asociado ou ligado a ese enderezo IP. Veremos as dúas opcións. En primeiro lugar, con respecto ao servidor DNS, non vimos a configurar un servidor DNS para solucionar o problema, pero temos unha solución máis rápida e é configurar no equipo servidor o ficheiro hosts que se encargaría de facer o traballo que normalmente fai un servidor DNS. Por lo tanto, voltamos ao equipo servidor para configurar ese ficheiro con esa entrada e ver se despois funciona a conexión. Xa no equipo servidor, imos a c:/windows/system32/drivers/etc que estábamos antes, abrimos o ficheiro hosts,
quitamos o comentario da liña que se encarga de indicar a información de que este enderezo IP, que é o de cliente, está asociado a este nome DNS. Guardamos. E agora podemos observar, se abrimos unha liña de comandos, que tan pronto guardamos, xa está incorporado a caché DNS, que podemos ver ou visualizar co comando ipconfig/displaydns. Efectivamente, aquí temos unha entrada para localhost, que estaba no ficheiro hosts, e para cliente. Ademais, tamén hai un enderezo DNS inverso para traducir de IP a nome DNS. Ben, agora o que vamos facer é voltar ao cliente e comprobar se xa se pode conectar. Estamos no equipo cliente, tiñamos unha liña de comandos aberta e agora intentamos de novo conectarnos ao servidor. Agora éxito. Podemos observar que sí pudimos conectarnos. Para saber como estamos autenticados no equipo, temos un par de comandos que temos que coñecer. Primeiro, select user, que dá información de o nome do usuario que iniciou a sesión e desde que host. Despois temos select current user, que nos dá información de que como que usuario no sistema de seguridade de MySQL estamos traballando no equipo. Recordemos que un mesmo nome do usuario pode estar ligado ou asociado a varios hosts, equipos distintos, e en función de eso podría ter distintos privilexios. Con este comando podemos ver que privilexios se nos están aplicando agora. Por exemplo, podríamos poner show grants root show grants for root, e podemos observar que temos todos os privilexios en toda a base de datos e ademais con grant option, co cal quere decir que podemos conceder privilexios a outros usuarios sobre a base de datos. Ben, así que conseguimos resolver ese problema do DNS. Saímos da sesión MySQL no cliente e imos voltar ao servidor. Ben, así que acabamos de comprobar que tan pronto recibe a solicitude de conexión, o servidor MySQL intenta obter o nome DNS do enderezo IP do inicio da conexión, da orixe da conexión. Se non o consigue, falla o inicio de sesión, como vimos. Se o consigue, entón comeza o proceso de selección de conta do usuario. Esa sería a idea. ¿Por qué? Porque claro, ¿qué quiere decir esto? Temos que, cando especificamos o inicio de sesión antes, introducíamos dende o cliente un nome do usuario, pero non o host de orixe. Aquí non ponemos David arroba a tal como está aquí. Sí, entonces o servidor ten que decidir que David pode iniciar sesión, pero ademais baixo que entidade de seguridade vai facerlo. E como fai para seleccionar entre as distintas contas? Porque en principio David, isto significa o usuario David dende calquera host. Isto significa David dende un host que teña como enderezo IP precisamente este. Isto significa David dende un host con nome DNS cliente1.empresa.com. O sistema vai arranxar a listaxe de nomes dende o máis específico ao menos específico. Por lo tanto, sempre escollerá, primeiro organiza por nomes de host
despois por nomes de usuario. Perdón, non, primeiro organiza por nomes de usuario e dentro do usuario por nomes de host. Do máis específico ao menos específico. Por exemplo, aquí para David organizaría nomes de usuario realmente a orden do nome do usuario non importa. Entonces dentro dos nomes iguales David, pois escollería, buscaría primeiro o máis específico, despois o enderezo IP e por último o carácter comodín se ningún dos outros é válido. Para root comezaría utilizando sempre o máis específicos, que é localhost, que é un nome asociado a un enderezo IP 127.0.0.1, que é o enderezo IP de loopback. Se eso non é, pois utilizará esta outra conta, a conta root at tal. Despois, se non se especifica o usuario a hora de conexión, pois se utilizará o usuario anónimo. Para especificar o usuario anónimo utilizaríamos, por exemplo, no intento de conexión MySQL sin especificar a opción user. Entón utilizaría o usuario anónimo. Unha vez que sabe que ten que utilizar o usuario anónimo, neste caso é máis específico isto que esta outra entrada. Por lo tanto, comprobaría se o usuario anónimo está intentando acceder dende un equipo, unha máquina cuyo nome DNS termina ou remata en .empresa.com. Se é así, utilizaría esta conta para autenticar o usuario e comprobar a seguridade e asignarlle os privilexios que lle correspondan. Se non é así, pois utilizará esta outra conta. Ben, imos a facer unhas probas para comprobar todo isto e entenderlo mellor. Comezaremos creando unha conta para usuario David dende o enderezo IP 172.20.4.120 e dende calquera outro host. Conectámonos ao servidor. Neste caso, como estamos no propio servidor, podemos executarlo así directamente. E agora creamos usuario David dende enderezo IP e introducimos así a sintaxe para o contrasinal. Esta sería a sintaxe para crear un novo usuario. Ben, o usuario así creado non tería ningún privilexio sobre a base de datos. En principio agora non nos preocuparía eso, porque tal como está creado xa podería iniciar sesión. Entón, ímolo deixar así. Creamos outro usuario que é David dende calquera host. Podemos poner a mesma contrasinal ou podemos poner unha distinta. Non é obligatorio ter a mesma contrasinal dende todos os equipos. O sea, para os usuarios co mesmo nome non é preciso ter o mesmo contrasinal. Xa está creado. Agora a pregunta é, cando inicie sesión dende o cliente, cal destas dúas contas vanse a utilizar? Ben, imos ao cliente e comprobamos. Xa no cliente abrimos unha liña de comandos, conectámonos como usuario David o host remoto 172.20.4.121, introducimos as credenciais e obtemos acceso. Imos comprobar como estamos autenticados.
Primeiro executamos select user. David dende cliente1.empresa.com. Pero agora, como que usuario estamos realmente traballando no sistema? Para eso, é dicir, que privilexios se nos van a aplicar, podemos observar que estamos como David arroba 172.20.4.120. Ben, imos voltar ao servidor e crear unha nova conta. Creamos agora unha conta para David arroba cliente1.empresa.com. Create user, David, comillas, arroba cliente1.empresa.com. Listo. E agora imos ao servidor para comprobar a ver que escolle como para autenticarnos, si o nome DNS ou a conta con un enderezo IP. Para facer a comprobación, saio da sesión actual de MySQL e agora executo de novo MySQL-user David-p para que me solicite a contrasinal e un host remoto que conectarme. Executamos select user, que é o mesmo que antes, e agora miramos select current user e observamos que sigue utilizando o enderezo IP, co cal o enderezo IP vai antes que cliente1.empresa.com. Para verificar isto de novo, saímos desta sesión e imos ao servidor e vamos a eliminar a conta de David arroba 172.20.4.120. Para eliminar a conta, executamos drop user David arroba 172.20.4.120. Correcto, eliminado. Para asegurarnos de que todo esto se actualiza, executamos flash privileges. E agora voltamos ao cliente para comprobar de novo a ver como se nos autentica no sistema. Estamos de novo no cliente e imos a facer outra proba máis. Así que executamos o comando de sempre, introducimos as credenciais, que están mal introducidas, por certo, volvemos a introducir. Ops, parece ser que agora non temos acceso. Ben, e por que pode ser isto? Ben, parece que a contrasinal non é correcta. Entón, tive que ter cometido un erro anteriormente. Volvo ao servidor para comprobar eso. Ben, mirando o que executei antes, podo observar que, mentes cando creei a conta para David metín unha contrasinal, o usuario que creei para David cliente1.empresa.com non está os elementos identified by tal, por lo tal esta conta non ten unha contrasinal asignada. Para subsanar eso, podo executar set password for David cliente1.empresa.com. Efectivamente hai un erro e es que falta meter a password igual a password abc123. Por exemplo. Ben, agora sí que ten contrasinal. Volvemos de novo ao cliente. Aquí estamos de novo no cliente, intentamos executar o comando.
parece que temos problemas. Teño a tecla de mayúsculas activada, vale. Agora sí. Ben, o conseguimos. Miramos como estamos autenticados. Isto é como sempre. E agora select current user. Ben, agora sí selecciona autenticación con nome DNS. Polo tanto, conclusións. Voltamos de novo ao servidor. As conclusións son que cando o usuario David intenta autenticarse, o sistema primeiro intenta ver se accede dende a IP 172.20.4.120, entón escolle esa conta do usuario, escollería esta. Se intenta desde esta mesma IP que se corresponde con este nome, escolle antes esta conta que a do nome DNS. Por lo tanto, é prioritario, sempre será prioritaria unha conta con IP antes da conta para o mesmo equipo, pero con nome DNS. Importante información. E por último, se non cumple ninguno dos dous anteriores criterios, pois escollerá a conta co carácter comodín. E con eso, pois, rematamos os puntos máis importantes sobre a autenticación, neste caso. Comprobacións pertinentes feitas. Podemos agora facer unha proba para usuario anónimo, para rematar. Para iso, creamos unha conta para usuario anónimo. Sen contrasinal. Creamos outra conta como aparece aí. E agora imos ao cliente e facemos as comprobacións pertinentes. No cliente saímos da sesión anterior e agora probamos a iniciar sesión contra el host, pero sin introducir nome de usuario. Así que o comando quedaría así. Contrasinal en blanco, efectivamente temos acceso. Comprobamos nome do usuario, o usuario anónimo aparece como ODBC dende este host e estamos autenticados a efectos de privilexios asignados como usuario anónimo e desde calquera subdominio de empresa.com. Ben, voltamos ao servidor. Por lo tanto, resumindo, o sistema, como pode aparecer varias veces o mesmo nome do usuario dende distintos hosts, escollerá primeiro o host máis específico. Sempre os enderezos IP van antes que as nomes DNS e para último comproba o carácter comodín. O usuario anónimo é o usuario que non ten nome. Queda unha última observación que, se recordamos, cando o cliente executa o comando para conectarse ao servidor, o servidor recibe esa solicitude de conexión, observa que ven dende o enderezo IP 172.20.4.120 e intenta obter o nome DNS asociado a esa IP. Se non obtén, falla todo o proceso. Podemos
podemos impedir o sea, deshabilitar ese comportamento, e o que vamos a ver agora. Eso se faría coa opción, a configuración Skip Name Resolve. Esta opción se pode especificar a hora de arrancar o propio servizo ou dende o ficheiro de configuración my.ini, que é o que imos facer. Mirar como funciona. Por lo tanto, tenemos que ir ao ficheiro de configuración do servidor, en primeiro lugar, que se atoparía en C, ficheiros de programas, MySQL, MySQL Server, my.ini. Facemos doble clic e o único que temos que facer é no apartado de servidor introducir esa opción da que falábamos, Skip Name Resolve, que quere decir saltarse a resolución de nome DNS, saltárselo. Aproveitando que está no portapapeles, apego, gardo o ficheiro e claro, os cambios neste archivo de configuración non teñen lugar ata que o servidor o lea de novo, e iso faremos parando e arrancando o servicio de novo. Aproveitando esta consola aberta, salgo da sesión, net stop MySQL, net start MySQL, e agora queda un último detalle, que é modificar o ficheiro hosts para que non teña información que antes permitía que funcionase ben o tema. Vamos a Windows, System 32, drivers, etc, ficheiro host, bloc de notas, comentamos a liña para que non teña efecto, guardamos e podemos observar xa que na caché DNS, ipconfig display DNS, esa información xa non está. Agora teríamos que ir ao cliente e comprobar se se pode establecer a conexión. Antes non se podía, pero agora deberíase poder. Pechamos a sesión anterior e intentamos entrar, por exemplo, como o usuario David. O como root. Ben, hemos iniciado sesión. E podemos observar que agora hai unha diferencia, e é que aparece root@172.20.4.120, cosa que antes aparecía o nome DNS. É dicir, efectivamente se está saltando o proceso de resolución inversa de nome DNS, co cal a opción que configuramos era correcta. Voltamos ao servidor para revertir os cambios. Ben, temos que modificar o ficheiro myini, eliminar o comentar a liña, guardamos e agora reiniciamos o servizo. Listo. Ben, e iso sería todo o que cubriríamos neste primeiro punto. Agora, no segundo punto, pasamos a administración de contas do usuario dende phpMyAdmin. Ben, atopámonos no servidor, como podemos observar aquí en este punto, e imos a ver como se crean contas do usuario, como se modifican e eliminan contas e como afecta todo isto atado a mysqler.user. Todo isto dende phpMyAdmin. Para isto comprobamos que está funcionando Apache, cosa que non é así.
Arrancamos Apache e polo tanto agora xa podemos escoller o Internet Explorer ou o Firefox para acceder á interfaz phpMyAdmin. Introducimos o enderezo na barra de direccións, aparece a pantalla de login e agora introducimos as credenciais de acceso. Ben, temos aquí unha serie de opcións. Estamos ahora mesmo no nivel de servidor localhost. Aquí podríamos ver as bases de datos disponibles e realizar cambios sobre elas. Aquí podemos executar consultas SQL. Aquí podemos ver o estado, as variables de estado actuais do servidor, conexiones entrantes, etc. nun momento. Aquí podemos ver o estado das variables, que veremos máis adiante que quere dicir, xogos de caracteres, motores de datos para a base de datos, privilexios, que isto é o que nos interesa agora. Vemos aquí que hai contas que creamos antes, cualquiera que decir usuario anónimo. Por lo tanto, vamos a eliminarlas para comenzar, por decirlo así, desde cero. Antes, sí, vamos a eliminarlas. Eliminar os usuarios seleccionados. Aquí podemos observar os comandos que utiliza. Drop user tal. Vemos que son comandos, esto sería os comandos SQL que executamos para realizar esas opcións dende liña de comandos, sin utilizar esta interfaz gráfica. Co cal é moi bon estudiar cada comando que vaya saindo. Ben, xa temos agora isto configurado. En primeiro lugar vamos a ver que temos dúas contas. Esta información de contas do usuario gárdase na base de datos MySQL, na táboa user. Podemos observar aquí o contido da táboa user e aparece host, localhost, usuario root. Aquí aparece o hash do contrasinal e despois aparecen unha serie de columnas con valores y o n, que decir yes ou no, activado ou non activado ese permiso. Ben, esa información a podemos ver tamén se imos a localhost, privilexios. Podemos observar que root, tanto desde calquera servidor como desde localhost, ten todos os privilexios. Damos a editar e aparecen un resumo dos privilexios globais. Os privilexios globais son privilexios que afectan a todas as bases de datos que hai no sistema e ademais tamén a variables e opcións de configuración do propio sistema xestor de bases de datos. Por tanto, aquí sobre datos temos privilexio select, global, insert, update, delete e file. Por lo tanto, podemos en calquera base de datos do sistema xestor facer selects, inserts, updates, delete, replaces aunque non aparece, e file, que quere decir que cando facemos un select e volcamos os datos directamente nun ficheiro. Por outra banda, tamén temos privilexios de estructura do sistema xestor. Nos permite executar sentencias create para crear bases de datos e táboas, vistas, etc., alterar a estructura de distintos elementos da base de datos, crear índices, eliminar elementos como táboas e bases de datos, etc. Temos toda unha serie de privilexios e de administración importante el grant que permite asignar privilexios a outros usuarios. Aquí temos tamén o privilexio para crear usuarios e despois hai unha serie de privilexios que podemos ir estudiando máis adiante. Estos son privilexios globais. Ademais, hai outra serie de elementos que tamén se gardan no mesmo sitio que a información destes privilexios, na táboa user, que son límites que podemos, como unha especie de cuotas que podemos establecer para cada usuario, que sería un máximo de consultas por hora. Cero quere decir que non hai límite, pode realizar todas as consultas que quera
sin límites. Máximo de actualizacións por hora, máximo de conexións que se poden realizar en unha hora e o límite máximo de conexións simultáneas dun usuario. En principio non hai límites, pero nunha instalación real sería interesante poner límites a estos parámetros dependendo do usuario. Ben, estos serían privilexios globais que afectan a todo o sistema xestor de bases de datos. Tamén existen privilexios, como veremos, para táboas. Entón agora imos a crear unhas contas do usuario e facer modificacións, etc. Imos á pestaña privilexios, agregar novo usuario, aquí metemos o nome, por exemplo, David. Podemos escoller se queremos que acceda desde calquera servidor, co cal meterá un tanto por cento, local, se queremos que sea dende localhost. Isto sería para utilizar a tabla anfitrión, host, se queremos determinar que o que pode facer. E por último, usar o campo de texto, que aquí meteríamos, pois, por exemplo, un enderezo IP. Introducimos unha contrasinal. Temos a opción de que nos crea automáticamente unha base de datos para ese usuario, pero non o vamos a coller. E aquí podemos marcar privilexios globais para ese usuario. Privilexios sobre todas as táboas. Vamos a marcar todos. Continuar. Observamos as sentencias SQL que permiten crear ese usuario. Primero, create user david@cento total, identified by. Aquí a contrasinal aparece con asteriscos para que non se poda ver. Grant, conceder todos os privilexios sobre todas as bases de datos e todas as tabuas de todas as bases de datos ao usuario. Aquí repito contrasinal, pero non sería preciso. With grant option, co cal marca o privilexio global grant, e despois os parámetros que vimos na outra previamente. Número máximo de consultas por hora, número máximo de conexiones por hora, de actualizaciones e de conexiones simultáneas. Aquí poderíamos volver a editar os privilexios, pero antes de eso imos outra vez a tabua MySQL, buscamos a tabua user, que é onde se garda toda esta información, e observamos que agora aparece un novo rexistro para o que acabamos de crear. Ademais, como o hash do password é igual ao de root, sabemos que teñen a mesma contrasinal. Aquí aparecen privilegio select, privilegio insert, privilegio update, que marcamos todos como yes. El número máximo de conexións e tal. Agora o que imos facer é voltamos o servidor localhost, privilexios, e imos a eliminar, a editar os privilexios deste usuario, David, para ver que cando quitamos privilexios, vamos a desmarcar todos, e únicamente imos lle dar select, insert, update, delete file, e por exemplo, create user. E aquí vamos a poner un límite. Consultas máximas por hora, 100. Actualizaciones, 100. Conexiones por agua, 50. Y simultáneas, 10. Continuar. Primero, para ejecutar esa acción da interfaz gráfica, primero elimina todos os privilexios do usuario, tamén elimina a opción grant, despois concede os privilexios que marcamos, grant select, insert, update, delete file, create, user, on. Esta é a sintaxis que vimos e con os límites. Vamos á tabla MySQL. Observamos agora na tabua, vamos á base de datos MySQL, a tabua user, e observamos que para o usuario David agora nas columnas aparecen os privilexios que marcamos para modificar datos todos con Y, que dicir yes, pero o resto de privilexios non. Agás o de file
E outro que marcamos como yes que era crear usuarios, yes. E aparecen tamén os límites que marcamos. O sea que MySQL garda toda a información de seguridade nunha base de datos MySQL con nome MySQL e na táboa user. Veremos que utiliza outras táboas, en concreto DB, columns brief, tables brief de privilegios e host. Ben, así crearíase un usuario. Agora, o que imos facer é ir de novo ao servidor localhost, privilexios, e eliminar o usuario. Para eliminar o usuario, sabemos como se facía. Marcamos usuario, continuar. Drop user, tras. E se cargou o usuario. Así que sabemos como se crea unha conta de usuario, se asignan privilexios a nivel global, sabemos como se modifican no phpMyAdmin e como se eliminan. Podemos crear tamén unha conta de usuario anónimo, agregar novo usuario, nome do usuario o deixamos en blanco, por exemplo, desde calquera servidor, sin contrasinal, e privilexio, pois vamos a dar select, únicamente global, select sobre todas as bases de datos. O nome do usuario está vacío, por lo tanto non se pode deixar así e haberá que meter cualquier usuario. En este caso é anónimo. Continuar. La contraseña está vacía, pero é que quero que este vacía, sin contraseña. Continuar. Agora sí, create user, xa coñecemos esta sintaxe, grant select sobre sobre todas as bases tábuas de todas as bases de datos, o usuario anónimo, non hai límites para esa conexión. Imos ao base de datos MySQL, a táboa user, e imos a observar a ver como almacena isto. Observamos que en user aparece Valeiro, en host tanto por cento, e despois nos privilexios select está a yes e o resto no. Ben, ese sería o usuario anónimo. Podemos facer unha proba ahora e que consistiría en salir do sistema de phpMyAdmin, exit, e probar a iniciar sesión como usuario anónimo. Ben, está configurado, polo que parece, non permite isto, voy a comprobar unha cousa. Está configurado o phpMyAdmin para non poder iniciar sesión sin contrasinal. Para evitar eso teríamos que ir ao ficheiro de configuración, phpMyAdmin, config.in.php, coller esta línea e quitarla fora dos comentarios. Allow no password true. Guardar. Comprobamos a ver agora. Ben, agora entrou, entonces tenemos que introducir para poder entrar Anonymous, non deixarlo en blanco, sino Anonymous, sería un usuario anónimo, que realmente non está creado así, é contrasinal en blanco. Agora sí que permite. Non temos privilexios para crear unha nova base de datos, solo podemos facer selects
sobre as bases de datos, non poderíamos realizar ningún cambio. Por exemplo, voy a intentar borrar un rexistro. Dice que hai un erro. Non podo borrar. Solamente teño privilexios de consulta. Saio do sistema con exit e volvo a entrar como superusuario, como administrador, como database admin. E con eso remataríamos este punto de como se crean, modifican, eliminan contas de usuario co phpMyAdmin. Xa no terceiro punto vamos a crear unha base de datos empresa para probas que realizaremos no punto 4. Ben, agora creamos unha base de datos empresa para probas que vamos a facer no punto 4. Iniciamos sesión co phpMyAdmin no sistema. Eu teño aquí xa creada unha base de datos empresa que a vou eliminar. Bases de datos, marcar, eliminar. Sí. Fixémonos que o comando que executa é drop, ou a sentencia SQL que executa é drop database empresa. Ben, agora comezamos a crear a base de datos. Bases de datos, crear nova base de datos, empresa. Imos escoller o charset e o collation, Latin 1, Spanish, crear. Create database empresa default character set Latin 1, colate, Latin 1, guión baixo, Spanish, tal, correcto. E agora escollemos a base de datos e imos crear unha nova tabua que sea clientes. Número de campos 4. Creamos o campo 1 que sea ID cliente, enteiro, predeterminado non, primary key, autoincrement, nome, parchar, 50, not null, listo. Apelido 1, parchar, 50 not null, e apelido 2, parchar, 50, vamos a admitir que sea null. Gravar. Aquí temos a sentencia, todo foi correcto, a sentencia SQL que executouse de creación de datos. Ben, e agora creamos outra tabua. Bueno, aínda que non sería preciso para isto, vamos a simplificar. Con esta tabua chega, creamos datos. Entón, para crear datos podemos premer en insertar. Metemos datos aquí, como metimos autoincrement non é preciso meter para ID cliente, vai incrementando el, David, García, Rodríguez, outro cliente, Mónica, López, Acuña, continuar. Ben, temos dous rexistros. Con isto teríamos xa creada a base de datos.
que precisamos. Punto 4. Administración da seguridade en MySQL con PHP-MyAdmin. Neste punto 4 imos a entrar un pouco máis a fondo no funcionamento do tema da seguridade de MySQL. En concreto, imos ver como implementa MySQL a seguridade utilizando o que se chaman as tábuas Grant, que almacenan información de privilexios globais e privilexios para bases de datos concretas. As tábuas Grant serán user, db, host, tables-priv e columns-priv. Todas estas tábuas atópanse na base de datos de sistema MySQL. Por lo tanto, a tábua principal sería user, que almacena as contas de usuario creadas no sistema e os privilexios globais. A tábua db permite almacenar a información sobre privilexios concretos para unha base de datos e todas as tábuas desa base de datos. Host traballa en conxunción con a base de datos DB, permitindo especificar ou desactivar certos privilexios que se teñan a nivel DB en función do host dende o cal se conecta ao usuario. Despois, as tábuas tables-priv e columns-priv permitirán asignar privilexios de nivel de tábua ou incluso de campo, por exemplo, permitindo que para unha tábua concreta un usuario concreto que accede dende un host concreto poda únicamente modificar certos campos ou visualizar o contido de certos campos, por exemplo. Ben, imos a ver isto un pouco máis a fondo mediante exemplos. Para isto entramos no servidor a través de PHP-MyAdmin. Imos a pestaña privilexios. Temos dúas contas creadas, a conta de root dende a máquina local, localhost, e a conta de root dende calquera outro equipo. Imos crear un novo usuario para facer estas demostracións que vai a ser pois proba 1. Agora proba 1 pode acceder dende 172.20.4.120, que sería o enderezo IP do cliente da nosa topoloxía de probas. Contrasinal. E agora podemos marcar os privilexios globais que vai ter este usuario. Non marcamos ninguno e, polo tanto, o único que terá é dereito á conexión ao sistema. Ben, podemos observar aquí o SQL utilizado, create user proba1 arroba 172.20.4.120 identified by, e aquí estaría o contrasinal que aparece como asteriscos para non revelarlo. Grant usage, que quere decir únicamente poderse conectar ao sistema xestor de bases de datos para este usuario, sin límites para o número máximo de consultas por hora, etc. Se baixamos, temos aquí privilexios específicos para unha base de datos, seleccionamos a base de datos empresa. E agora aparecen privilexios específicos para a base de datos empresa. Por lo tanto, para ese usuario únicamente, por exemplo, poderá facer select, insert, update, delete. Vamos a darlle, en principio, vamos a darlle todos os privilexios, marcar todos, continuar. Como resultado desto, execútase o SQL grant all privileges on empresa, sobre a base de datos empresa, punto asterisco, que decir sobre todas as tábuas, o usuario tal, with grant option, é dicir que este usuario pode asignar permisos ou privilexios a outros usuarios. Como resultado desto, podemos observar que, por unha banda, cando creamos imos a base de datos MySQL, cando creamos o usuario na tábua user,
creouse un rexistro novo con nome de usuario proba1, host, que indicamos, o password, que está aquí almacenado como un hash no reversible, e despois observamos que non ten ningún privilexio. Todas as casas están marcadas como non. Y quer decir yes. Non hai ningún privilexio global, que é o que seleccionamos. Despois, para a base de datos concreta, para a base de datos empresa, seleccionamos aquí a base de a tábua DB da base de datos MySQL e observamos que hai un rexistro que é o resultado do último que desenvolvimos na interface gráfica deste PHP MyAdmin, e observamos que den usuario proba1 dende o host 172.20.4.120 para a base de datos empresa dispón de todos os privilexios, todos están a yes, que é o que marcamos. Se imos a tábua columnas, podemos observar que non se pode examinar porque non hai ninguna información. Tables-priv tampouco se pode examinar porque non hai información aínda. Agora imos servidor local, privilexios, e prememos en editar privilexios para proba1. Privilexios globais non queremos, e imos a editar os privilexios da base de datos concreta empresa. Aquí están todos marcados e agora imos a modificar privilexios para unha tábua, a tábua clientes. Ben, para esta tábua temos esta interface gráfica que é un pouco máis complexa que as outras, pero quere decir o seguinte: temos privilexios que non dependen dos campos, delete un rexistro, que decir que pode borrar rexistros desta tábua, create, drop, grant, index, alter, showview, etc. Si ponemos o cursor en riba do privilexio, pois nos indica o que quere decir ese privilexio. Entonces, o que imos facer é unha proba na que marcamos para o privilexio select todos os campos. Isto podemos facer facendo clic no primeiro campo, deixando prema a tecla de desplazamento de mayúsculas e premendo o último. Para insert seleccionamos nome, apelido 1 e apelido 2, pero deixamos sin seleccionar ID cliente. E no resto non tocamos nada. Aquí marcamos, por exemplo, delete, drop, grant. E agora, con isto que estaríamos dicindo? Pois que o usuario proba1 dende o host 172.20.4.120 para a tábua clientes poderá facer select sobre todos os campos, poderá facer un insert sobre modificando o campo nome, apelido 1 e apelido 2, e despois nada especificamente de update e referencias sobre outros campos. Despois ten delete, drop e grant. Continuar. Vemos aquí o código grant select. Isto é interesante, como seleccionamos todos os campos, o select é global, mentres que o insert, posto que seleccionamos parte dos campos, aparecen os campos específicos. Delete, drop, on, estos serían os que seleccionamos, delete, drop, on tal, to, with grant option. Este grant option é porque seleccionamos aquí abaixo grant. Continuar. Bueno, xa habíamos continuado. Agora vamos a ver os resultados sobre as tábuas na base de datos MySQL. Podemos observar que para tables-priv aparece unha entrada, usuario proba1, host o que estamos a estudar, base de datos empresa, tábua clientes. E para esa tábua, en principio ten select para todos os campos, delete, drop, grant. Para columnas aparece que hai modificado algo en insert. Se imos a columns-priv vemos que para ese mesmo cliente e o host e a base de datos aparece os campos nos que se pode facer algo.
e en concreto que é o que se pode facer? Insert, insert, insert. É así como garda información a baixo nivel o sistema xestor de bases de datos. Normalmente nós non temos que traballar con estas tábuas directamente, non temos que facer nada, porque todo se administra a través dos comandos grant, revoke. A única excepción é a tábua host, que nunca é modificada directamente por a sentencia grant ou revoke, sino que temos que administrarla nos manualmente. Pero non entraremos en detalles de como funciona. Imos agora a facer unha revisión do algoritmo de seguridade que utiliza, que será como un repaso de todo visto ata de agora neste screencast. Este algoritmo está nos apuntamentos e vai como sigue. Comeza o usuario introduce un nome de usuario e contrasinal dende un host concreto da rede. Entón, o sistema servidor, cando recibe esa solicitude, o primeiro que facía que era tratar de traducir o enderezo IP dende o cal se intenta conectar o usuario a un nome DNS. Si eso falla, si ese non se consigue realizar esa resolución inversa, entón todo o proceso se aborta, xa non se pode conectar. Pero si se pode resolver, continúa o proceso aquí. Recordemos que o proceso de resolución inversa se pode desactivar mediante unha opción que vimos anteriormente no ficheiro de configuración. Ben, entonces, unha vez que o usuario se realiza ese proceso de resolución inversa, o servidor dispón dun nome de usuario e un nome de host e host DNS e un enderezo IP dende o cal se intenta realizar a conexión. Entonces, aí pasa a comprobar a táboa user para buscar nas columnas host, user e password si ese host se pode ese usuario se pode autenticar no sistema. Recordemos que o enderezo IP ten prioridade se aparece na táboa de host fronte ao que é o nome DNS correspondente. Para ver eso, recordemos que había un par de comandos ou de ordes SQL, para ser máis precisos, que eran select user. Select user amosa o que é o nome do usuario e o nome DNS dende o equipo dende o cal se intenta conectar. Moito máis útil sería normalmente select current user, porque amosa o nome do usuario e o host autenticados no sistema, é dicir, despois de haber realizado o paso de buscar na táboa user e comprobar con que nome de usuario e host password se autentica o usuario, porque a partir dese momento todos os controles de acceso ao sistema se desenvolverán utilizando esa combinación. Por exemplo, imaginemos que o usuario intenta se conectar, como veíamos antes, co nome David dende o host con enderezo IP 172.20.4.120. Ademais, o nome DNS dese host é cliente1.empresa.com. Entón, cando a solicitude chega ao servidor, o servidor gardará que está conectado o usuario David cliente1.empresa.com. Pero current user dependerá das tábuas do contido da tábua grant user. En concreto, se temos unha entrada para o acceso dende o enderezo IP, vimos antes que prima eso sobre o nome DNS, aínda que haxa outra entrada co nome David para o host cliente1.empresa.com. Entonces aquí estaría o usuario autenticado como David@172.20.420. E todos os controles de acceso a partir dese punto se realizarían para as entradas nas tábuas grant que teñan esta entrada de nome de usuario e este host. Continuamos co algoritmo, entón. Ben,
Así que, unha vez que se ha comprobado e verificado, a partir deste momento o sistema ha decidido como autenticar o usuario. Terá un nome de usuario e un host válido, que teñen que aparecer na táboa de Grant. Se non existe ese usuario, con ese nome e ese host, ou a contrasinal non é válida, acceso denegado. Si ese primeiro paso se cumple, entonces xa temos acceso aos sistemas store de bases de datos. A partir dese momento poderemos executar sentencias de diverso tipo que serán comprobadas seguindo o que sigue aquí. Cada vez que intentemos realizar calquera tipo de operación, pois o usuario, perdón, os sistemas store de bases de datos o que vai facer é comprobar a táboa user perdón. Unha vez que está acceso concedido, isto como non o vimos dos privilexios de conexión e cifrado, nos lo vamos a saltar, realiza unha comprobación da táboa user para ver se ten os privilexios globais para realizar esa operación. Se ten esos privilexios globais, automáticamente se desarrolla a operación, sea un select, un grant, etc. Se non, pasa a consultar o resto das tabuas. Entonces agora comprueba a tabua DB. Vai a comprobar se para unha base de datos concreta ten esos privilexios. E comprueba a tabua user. Se existe usuario, vai a realizar outras operacións. Se non existe ese usuario, entón pasará ás tabuas TablePref e a tabua TablePref. Ben, imaginemos que existe usuario. Agora comprueba a columna host. Aquí, se existe ese host concreto, mira na táboa DB as columnas dos privilexios para comprobar se ten esos privilexios. Se ten privilexios para realizar esa operación sobre esa base de datos concreta, se realiza a operación. Se non ten privilexios en la tabla DB, entón pasa ao seguinte paso, que é comprobar se ten privilexios a nivel de táboa TablesPref. Si o host está en branco, pasa a utilizar a táboa host. Aquí podemos facer un breve comentario. Esa táboa host ten unha entrada que sería un campo que é base de datos, un campo que é nome de usuario e outro que é host. Entón, si existe unha combinación de nome de usuario, base de datos e host concreto para esa base de datos, pois o que vai a facer o sistema é comprobar as tabuas base de datos e host para comparar privilexios. Que quere decir eso? Que imaginemos que existe na tabua de base de datos o nome do usuario David, pero que a campo host está en blanco. E David ten concedidos, por exemplo, todos os privilexios sobre a base de datos. Pero David accede desde 172.20.4.120. Hai unha entrada como esa na táboa host. Pois pode ser que na táboa host algunos dos privilexios estén deshabilitados. Pois se aplicará a combinación de ambas bases de datos. Perdón, sí, de ambas tabuas da base de datos. De xeito que, si por exemplo en DB o usuario David ten o permiso select, pero na táboa host non, pois entonces non tería ese permiso. Ten que ter permiso en ambas tabuas. Así que a tábua host sirve para deshabilitar ou desactivar algún dos permisos concedidos na tábua DB cando se accede desde certo tipo de host. De xeito que podemos especificar permisos xenéricos para un usuario ou privilexios xenéricos e despois, dependendo do host, na tábua host, poderemos indicar se queremos desactivar algún dos privilexios en función de desde onde accede ese usuario. É bastante versátil. Entonces, se ten privilexios, se desenvolve a aplicación e se non, continúa por acá. Ben, continuamos. Entonces, comprobamos a tábua DB a columna user. Se non existe usuario, entonces agora pasa a tábua TablesPref e comproba as columnas host e user. Se non existe ese host e user, operación denegada xa. Si existe, entón pasa a comprobar os privilexios para a operación solicitada. Pode ser que
agora vai a consultar para ese nome de usuario, esa base de datos e unha táboa concreta, comprueba se existen os privilexios a nivel global. Se non existen, pois operación denegada. Pero tamén hai que mirar un campo que hai que indica se hai que consultar a táboa column priv. En caso de que ese campo este activo, que indique que realmente hai que consultar esa táboa, entonces pasará a consultar a táboa de columnas. En esta táboa recordemos que se indicaba que privilexios para cada unha das columnas aparecían listados os privilexios que se ten para esa columna. Entón, pois, irá comprobando e se ten os privilexios, pois se desenvolve a operación. Se non, non se desenvolve a operación. E iso sería o resumo do algoritmo para comprobar a seguridade de acceso. Con isto remataríamos a explicación do punto 4. Eso é todo. Moitas grazas pola túa atención.